privilexio estar aquí. Oxalá fora para falar de outras cousas, pero tamén creo que é importante e vital dar voz a iniciativas que nos poden axudar a cuidar o patrimonio, non? En toda a amplitude que queirades pensar. No meu caso, quería arrancar tamén un poquinho, onde finalizamos as ponencias de antes, e é no dar valor á xente, non? Eu vou pensar especialmente na xente xoven, vexo-vos aquí en primeira liña, creo que é importantísimo, dar voz a estas persoas que están vendo como vai cambiando a súa vida e como vai cambiando o seu territorio, non? Eu, cando hai 30 anos, estudaba estadística en Santiago, sou profesor de matemáticas en Viana, e nos facían algún traballo de estadística, viñan datos das granxas de Illinois en Estados Unidos e tiñamos que sacar conclusións e eu decía, e para que nos sirve isto? Entón, eu no meu caso traballo na miña aula con situacións reais e con proxectos reais onde recollemos datos, analizamos datos e en función desa análise tratamos de emprender accións transformadoras do noso medio, non? E neste caso, o curso pasado, hai agora un ano, o 16 de xuño vai facer un ano, rematábamos un proxecto que se chamaba Glaciar, onde valorábamos un poquinho todo o patrimonio que temos. Rematábamos na morrena de glaciar de Chaguazós, un vilariño de Conso, un entorno único, superchulo, moi ben cuidado, moi bonito. E ninguén podía pensar que daría 2 meses iba a empezar unha pequena columna de fume aquí na zona de Larouco, que iba a avanzar cara ao sur, outra dende a Mezquita. Digamos que Viana quedou un pouquinho no medio de 5 macroincendios, unha situación, que vos vou contar, non vou facer máis reflexión que esa, pero... E nese momento no verán nos xuntamos como veciños de Viana, creamos ali unha especie de, non asociación, simplemente que facemos, non? Entón, a min alegrome moitísimo ver que o alumnado do Instituto de Viana chegou ali para botar unha man, para facer bocadillos, para repartir augas, para fabricar batelumes caseiros, para o que fixera falta. Entón, eu creo que esas son as iniciativas que temos que ter en conta desde as nosas aulas. E xusto, cando comezou o curso seguinte, un grupiño de terceiro da ESO, ao que lles dixen, queredes facer un proxecto sobre algo que queirades traballar neste formato, de recollida de datos, e tiñeron moi claro, querían traballar sobre o tema de incendios de alguna maneira. Entón, un pouco que sartellou foi averiguar se realmente existe o cambio climático. Podemos ler que sí, pero eles querían ver con datos propios, co cal estamos falando de recollida de datos de Meteo Galicia dende hai 20 anos, e conclusións como que, por exemplo, as temperaturas máximas nese período aumentaron ata 1 grado, que é unha conclusión que le sacaron cos seus propios datos dunha estación meteorolóxica que está ubicada moi cerquiña de Viana do Bolo, nunha aldea que se chama Pinza. Outras conclusións é que seguimos tendo auga, é dicir, en 20 anos vemos que a cantidad de auga que cae sigue sendo máis ou menos a mesma. Se acaso ainda aumenta un pouquiño, pero non temos a sensación de que teñamos esa riqueza hídrica, non? Entón, tiraron un pouquiño de outros datos, de outras páxinas web, investigación, e entraron en unha onde se pode ver un pouquiño a evolución das precipitacións en forma de neve en Cabeza Manzaneda, tanto na cume como na base, non? Entón, pasamos de ter 25, casi 30, casi un mes de días de nevada intensa a ter 12. Pasamos de ter precipitacións un 10% menos dende ano 2018. Entón, temos a mesma cantidad de auga, distintamente repartida, e temos menos reservas de neve. Eso, unido ao aumento da temperatura, é un caldo de cultivo barbarísimo para os incendios que se veñen. De feito, hai un traballo que teñen tamén feito onde ven que o número de incendios de focos cada vez é menor, pero o número de macroincendios que se falou antes, corrixídeme se indicou sexta xeración, falamos xa, é moito maior, porque o número total de hectáreas é impresionante, non? Entón, organizando todo un poquinho esta fase do que é o estudio, isto realmente método científico, datos e conclusións, para mí a parte máis interesante, que quería pechar un pouco xa este primeiro bloque da miña intervención, é que vexades que é o que crearon, que é o que fixeron realmente para vexades a importancia de darlles voz, non? Entón, teñen varias iniciativas. Unha delas foi crear unha serie de deseños que ben se poden implementar a nivel de pegatinas, chapas, camisetas, distintas cousas, non? Son pequenos deseños que un pouco reviven ese sentimento que tiveron durante ese mes, esa quincena realmente fatídica de agosto do ano pasado. O segundo é unha curtametraxe que os vou explicar simplemente un poquinho a idea para que logo o vela podes entender, porque pode xerar tamén discrepancia, non? Fala un pouco
de unha situación onde dúas persoas se levan como moi mal e unha decide vingarse queimando o coche a outra persoa. Esta é unha idea totalmente súa, non? No último momento arrepíntese, sopla unha cerilla para apagala e tira, pero esa cerilla non se apagou. Entón, bueno, xa veredes como remata tamén. E a terceira, mentre estaban facendo os deseños así de dibuixos, que logo vos pasarei, que hai por aquí, eu preguntelles a cada quen, son un grupiño de 10 nenos e nenos, que sentiran no mes de agosto, se me podían resumir nunha ou dúas frases, non? Entón, é moi bonito recordarlo e permitidme que me emocione, pero mentre estaban pintando e facendo os diseños, eu fui anotando todo o que me decían, e con eso, con todas esas frases reorganizadas, pois fixeron un pequeno poema. Logo tamén vos vou deixar se queres para que o vexades, pero eu creo que por falta de tempo igual é tan bo pasar a escoitalo, non? Ao final ese poema pasámoslo por unha páxina de inteligencia artificial para que meter unha música. Tamén creo que é importante que a inteligencia artificial entre na aula da nosa man, porque ao final vai ser utilizada e creo que é moito máis fácil que sexa democratizada e que esta rapazada xorón que poda ter unha guía, non? Entón, creo que tamén é importante poder asumir ese rol, non? E, bueno, pues todo isto creo que se podemos ao mellor visibilizar algunha das cousas, pues é interesante ao final darles voz a quen realmente a ten que ter. Creo que querías que pasaran o vídeo, que o viran ou preferides... Sí, perfecto. Vedes que pon un pouquiño foco neses incendios intencionados, non intencionados, que, bueno, forman parte da estadística e que todo os que podamos quitar do mapa, bastantes hai que son naturais, entón, bueno, pues traballar con eso era importante. E levo simplemente 4 versos, porque logo escoitaré a canción completa, do poema que construíron, que me parece moi chulo, porque fai referencia a cor negra que tingue ahora mismo parte do monte. Empeza afortunadamente a ser un poquinho verde, pero sigue sendo moi visible, pois eu penso que prácticamente dende para lá de Berín ata pasar o Arco de Valdeorras e toda a zona do medio. Fala precisamente desa cor negra, e a cor non ten a culpa. Sí, non, simplemente ler un verso, porque eu creo que é interesante e logo poñemos directamente a canción. Di: amor e odio, cara negra cor, encántame nos soños e na pel, nas pupilas e no universo, pero non para tinguir o monte como a quen pinta a carbón sobre un papel. Que bonito. Xa poñemos graciña. Axuda porque vou morrer sen voar sobre ti unha vez máis, nos teus camiños quero meter. Recoller flores, vivir, explorarme a mí mesma, sentir amor e odio, cara negra cor, encántame nos soños e na pel, nas pupilas e no universo, pero non para tinguir o bosque como a quen pinta carbón sobre un papel. Raiva enorme, vendo arder os nosos montes, falo da raiva e tamén da dor, da impotencia de ver como a Galicia
control. No sientes ataque en una besa columna gris. No horizonte diante tú, actúa. Mala chispa te coma que ensexas. Non ves canto me afecta, pero sempre en garda, sempre atenta. Pregúntasme se o planeta é vida. Claro que vida. Conciencia para non queimar, conciencia para axudar. Raiva enorme, vendo arder os nosos montes. Falo da raiva e tamén da dor, da impotencia de ver como a Galicia arde sen raiva enorme, vendo arder os nosos montes. Falo da raiva e tamén da dor, da impotencia de ver como a Galicia arde sen control. No sé si me voy a permitir. Gracias.